A conselleira de Política Social, Fabiola García, anuncia a renovación de todas as casas niño galegas na súa visita aos raparigos no Irixo. O Goberno local do Carballiño traballa para presentar canto antes os orzamentos do 2022. Unhas contas aseguran que serán de contención. Mañá, día 12, o Centro Comercial Aberto celebrará o sorteo telemático da súa campaña solidaria Deixemos pegada xuntos colaborando ca protectora Arume. O Cineclub retomará as proxeccións logo do Nadal, anunciando a programación para os próximos dous meses, con especial mención o Cine Español. Ola a todos, moi boa noite. Como están? Comezamos, como a sempre, actualizando a situación da pandemia na nosa contorna. Os contagios seguen subindo, ainda que agora, cun cu ritmo bastante estable. A comunidade de galega supera un pouco máis dos 2.000 contagios nas últimas 24 horas, o Urense supera os 460 nestas últimas 24 horas, e o Carballiño parece que ralentiza un pouco esa subida tan forte dos últimos días. Oxe subimos ata os 473, apenas doce casos más para ese total con respecto a Onte. A comarca do Carballiño registra 692 contagios. A capitalidade da comarca, o Concello do Carballiño, registra hoxe 473 casos activos, 12 casos máis que na xornada de onte. Masí de baixa 3 casos ata os 53 positivos. Punxín sobe 2 casos ata os 34 casos. Cea sobe un caso ata os 31 contagios. Boborá sobe 5 casos ata os 30 contagios mesma cifra que presenta San Amaro. O Irixo sobe os 21 casos e Piñor sobe ata os 11. Beariz mantén oito casos activos. A comunidade galega registra hoxe 2.727 contagios, un ritmo de novos positivos que presenta un ascenso leve. O número de casos activos de coronavirus en Galicia a día de hoxe é de 71.504, a cifra máis alta por moito dende o inicio da pandemia. A ocupación das camas dos hospitais incrementase. Do total de pacientes positivos en Galicia, 48 están na UCI, 5 menos ca onte, e 462 en unidades de hospitalización, 13 máis ca onte. A área sanitaria de Ourense, Berín e o barco de Valdeorras registra hoxe 465 contagios novos, unha cifra que se mantén estable. E restando as altas, os casos totais chegan ata os 9.175, un repunte tamén notable hoxe. Os hospitais hoxe presentan 69 persoas hospitalizadas en planta, 3 menos caunte, e a UCI tamén se reduce nunha persoa con 6 ingresados. E recordamos, yes, ademais, que maña mércores pola tarde volverase a celebrar outro cribado voluntario no Auditorio Manuel María do Carballiño. Recordamos, yes, que as prazas están esgotadas. Todo aquel que non teña cita non poderá acudir masiva afluencia e saturación dos puntos de cribado voluntario habilitados nos centros de saúde, o Sergas esta semana abriu novos puntos para a realización de probas. No Carballiño, no Auditorio Manuel María, os equipos estiveron atendendo onte a todos os veciños e veciñas que tiñan cita para facer unha proba de antíxenos en saliva. Este servicio estará de novo mañá mércores e o próximo venres, en horario de 13 e 30 a 8 e media da tarde. En Rivadavia faránse no pabillón do Consello. Oxe foi o primeiro e o próximo será o próximo xoves día 13. As citas esgotáronse prácticamente en 24 horas na pasada fin de semana, cunha demanda especialmente alta. Recordan que non será atendido ningún cidadán que acuda sen ter cita previa e que xa non hai opción de rexistrarse xa que quedaron todas esgotadas. Bueno, pues unha vez que chegan aquí ao auditorio, compróbase que teñen a cita? pasan aos compañeros de... que fan o cribado, que o que van a facer é darlle unhas instruccións para recoller a mostra, esa mostra se procesa a través dun líquido que hai, se, se, se virte unhas gotas sobre o caset de control, e pasados 15 minutos facemos a lectura. Esa lectura pode ser negativa ou positiva, e a continuación se fai o registro desa. Se si fose positivo, se se envi... danse unhas instruccións, e que vaya para a súa casa en aillamento e se é negativo, pues, nada, que faga a vida normal. No entón, no, valoraremos se si hai posibilidad de alguna apertura máis, pero de momento non hai máis posibilidades das que hai actualmente, que son as 150 que hai citadas para hoxe, mércores e, e vendres. Oxe, anunciamos esa inversión de 32 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia nesa tarxeta benvida para todas aquelas familias que teñan un bebé neste ano 2022. Esta xuda é de 100 euros mensuais para facer uso en todos aqueles gastos que supón esta chegada dun bebé a unha familia, como poden ser en roupa, cueiros ou alimentación. O Diario Oficial de Galicia publica hoxe a orde pola que se regula a concesión da tarxeta Benvida para nenos e nenas nacidos no ano 2022. A Xunta de Galicia autorizou un investimento de 32,2 millóns de euros para esta axuda, que será de 100 euros mensuais durante o primeiro ano de vida do neno, e que ten como objetivo sufragar os gastos que supón o aumento da familia, como a compra de alimentos para bebés, cueiros, roupa, berces e produtos de higiene ou farmacia. Nos seus cinco anos de existencia, a tarxeta benvida chegou a máis de 78.000 familias. Isto significa que oito de cada dez nenos nacidos neste período tiveron acceso a esta medida. Para acceder á tarxeta benvida durante o primeiro ano, a renda familiar anual debe ser inferior a 45.000 euros ou inferior a 13.500 euros per cápita. E seguimos falando de nenos. Neste caso, a Xunta de Galicia anunciou esta mañá a continuidade desas 90 casas niño que hai en Galicia actualmente. Ademais, tamén se incrementará ese orzamento para todas esas casas niño ante a subida da luz e dos seguros e tamén para renovar o equipamento. Este anuncio fixo hoxe a Conselleira de Política Social Fabiola García visitando a casa niño do Concello do Irixo. A conselleira de Política Social, Fabiola García, acompañada do delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriela Lén, visitou hoxe a Casa Niño Os Raparigos no Concello do Irixo. Estiveron acompañados tamén polo alcalde do Irixo, Manuel Cerdeira, que deu as gracias a Xunta de Galicia polo apoio con este proxecto e tamén con outros. Anunciou tamén a próxima apertura dunha casa do maior para este municipio. Por todo o que están facendo polo noso Concello, apoiando, pues, entre outras iniciativas, a Casa Niña, que a verdade é que é un, un instrumento de fomento de población moi importante. Así mesmo, por outra banda, tamén apoian que vamos a aperturar unha casa do maior, que tamén sirve para crear empleo e para que as persoas do noso entorno pois non teñan que marcharse a unha residencia fora do seu entorno máis próximo e poden seguir estando aquí. Entón, pois nada, eu reiterarlle outra vez o meu agradecemento á Xunta, neste caso presente aquí a través de Fabiola e de Gabriel. Gracias, e queremos seguir vos pedindo proxectos e que sigades colaborando con nosco como hasta ahora. A conselleira de Política Social, Fabiola García, anunciou a publicación hoxe no Boletín Oficial de Galicia da continuidade das 90 casas niño que hai actualmente na comunidade. Ademais, unha novidade será o incremento do financiamento nun 10%, é dicir, en 2.000 euros, para as promotoras das casas niño, para que poidan facer fronte a suba eléctrica e tamén a suba dos seguros. Tamén se incrementará o presuposto para todas aquelas que abriron en 2016 e que continúan para a renovación do seu equipamento. A Xunta de Galicia quere continuar consolidando estes servizos e incrementando novos servicios no noso rural. Por iso, se mesmo, o Diario Oficial de Galicia ven de publicar a continuidade de todas as casas Niño de Galicia. Unha nova convocatoria que ademais incorpora dúas principais novidades. En primeiro lugar, incrementase o financiamento destinado ás promotoras das casas Niño un 10%, é dicir, 2.000 euros a maiores de financiamento para que poidan soportar a subida do precio da luz e tamén a subida do precio dos seguros. En segundo lugar, incorporase un financiamento adicional de 500 euros para todas as as promotoras que abriron a Casa Niño no ano 2016, para que poidan ir renovando progresivamente todo o equipamento que forma parte desta Casa Niño. É dicir, a Xunta de Galicia e Galicia se sinte moi orgullosa de crear estos recursos de conciliación no rural. Os nenos estén ben coidados e ben atendidos ao mesmo tempo que os pais poiden, poiden, conciliar. É decir, vamos a continuar apoyando as familias de Galicia, vamos a continuar creando máis servicios no noso rural gallego, como son estas casas niño, pero tamén continuar dándolle novos servicios aos nosos maiores a través, como decía o propio alcalde, da creación de novas casas do maior. A conselleira destaca a aposta do goberno galego por axudar as familias do rural con medidas de conciliación como as casas niño, facilitando un servizo sen ter que desprazarse do seu lugar de residencia hai moitísimas formas de comprobar que un servicio realmente funciona. Pódese comprobar pola demanda que recibe por parte das persoas que utilizan o servicio, pódese comprobar pola continuidade dun servicio ao longo do tempo e tamén se pode comprobar pola satisfacción dos usuarios e das usuarias. Galicia leva dendo de ano 2016 apoiando as familias, pero sobre todo apoiando as familias que viven no rural galego a través da creación das casas niño. Os pais e as nais de Galicia que viven no noso rural xa non se teñen que desplazar quilómetros e quilómetros de distancia para poder levar aos seus fillos a unha escola infantil, senón que gracias á creación destes recursos de conciliación teñen servicios totalmente gratuitos no Concello onde viven e así poden compatibilizar a súa vida personal e laboral. Ademais, hoxe, xa falando do Carballiño, da política, estivemos co alcalde do Carballiño, Francisco Fumega. Adiántanos como van esas contas, eses orzamentos para 2022. Está o interventor traballando nelas, vendo cal será esa previsión de ingresos. E tamén nos adiantou o alcalde cales serán esas principais inversións en canto a infraestructuras. O Goberno local do Concello do Carballiño traballa no inicio do ano neses presupostos para este 2022. Neste sintres, o interventor municipal está calculando o importe de ingresos, tendo en conta a recatación de impostos e as aportacións previstas en canto a administracións autonómicas e nacionais. A intención do alcalde Francisco Fumega é levalos canto antes a pleno, ainda que non serán neste mes de xaneiro. Eh vais, eh, estamos elaborando xa os orzamentos do ano que ven eh, o interventor está eh, calculando o que son os ingresos e a partir dai pois, xa nos poñeremos a diseñar o que é o, o próximo o próximo exercicio presupuestario do, do Concello do Carballiño que eh, a nosa intención pois é leválo eh, canto antes a, a pleno. O alcalde do Carballiño asegura que estas contas non serán como en anos anteriores e calificas como orzamentos de contención. A pesar disso, as inversións contarán con algúns proxectos de importancia, como a apertura da Rúa Faustino Santalices, onde está o servizo de correos, e que a une que a Rúa a Carreira. O alcalde falou nos hoxe máis o detalle sobre estes proxectos. Básicamente que son uns orzamentos de, de contención de contención no sentido de que os ingresos eh, non, se pre, non se prevé que vayan incrementarse eh, pensa que conxalamos todo o que son eh, tasas e eh, impostos eh, baixamos o 10% o IBI eh, entón, bueno, eso todo repercute máis eh, outra baixada de impostos que veñen derivados de outro tipo de actuacións como poden ser os ingresos por plusvalías e tamén a outro, outro tipo de ingresos que que xa digo, quedaron basicamente conxelados entonces bueno, pois o, o que son os ingresos serán similares ou, ou un pouco inferiores ao do ano pasado e con ese con ese capital eco que temos que afrontar a, a nova a, o orzamento do ano 2022 obras importantes que deberían ir consignadas nese orzamento e así o, o pensamos e a, a apertura da, da rúa que dende Correos, leva ao fondo da carreira entendemos que é unha rúa importante para estructurar urbanísticamente o Carballiño e tamén, bueno, pois a carreira e outras que nos quedaron o ano pasado pendientes e esta para executar tamén a de a Rúa Saleta, que xa ten un orzamento do ano pasado, e a apertura da nova rúa que, de paralela a Estrada das Asturias, vai conectar co fondo do parque. E ademais seguimos falando de inversión. Sa Dirección Xeral de Consumo de Galicia e de Comercio anunciou esas axudas para todas esas asociacións de comerciantes ou prazas de abastos para facer fronte a esas proxectos e campañas para potenciar as compras, entre elas o centro comercial Aberto do Carballiño e os establecementos asociados do Ribeiro. A Dirección Xeral de Comercio e Consumo fixo pública xoxe as axudas concedidas en réxime de concorrencia competitiva para as asociacións de comerciantes sen fins de lucros. Entre outros beneficiarios de toda Galicia, atópase o Centro Comercial Aberto do Carballiño, que recibe unha subvención de 35.200 euros e os establecementos asociados do Ribeiro, cunha contía de 22.240 euros. A finalidade destas axudas reside na dinamización dos centros comerciais abertos e prazas de abastos de Galicia, sendo un recurso fundamental para o desenvolvemento e inversión de campañas destinadas a fomentar as ventas do comercio de proximidade. E ademais, seguimos falando do Centro Comercial Aberto. Recordamos que hoxe, día 11, rematou esa campaña solidaria na que colaboran este ano ca protectora de animais Arume. Mañá, día 12, pola mañá, terá lugar ese sorteo no que haberá cinco caixas de viño Pazotizón e dous vales de compra do CCA. A campaña solidaria do Centro Comercial Aberto, en colaboración ca Protectora de Animais Arume, deixemos pegada xuntos rematou oxe. A decisión de colaborar con esta protectora nace do traballo tan importante que fan polos animais e as necesidades diarias que teñen. Este ano eh, decidimos eh, bueno, pornos en contacto co, coa Protectora de Animais de aquí, da nosa localidade de Arume e, eh, e eh, bueno, axudalos porque vimos nas súas redes que, que estaban pedindo un grito de axuda eh, desesperado como organización sin ánimo de lucro que son e eh, eh, bueno, eh, miramos desde aí un poquinho as necesidades que, que tiñan e despois de, poner, de poñernos perdón, en contacto con, con elas e, e bueno, e, e que nos contaran un pouco en que consiste a súa labor parece unhos e, impresionante o que fan e, e decidimos que, que fose esta organización a que lle prestáramos a súa este ano 2021 A campaña leva por título Deixemos pegada asuntos Un total de 63 establecementos asociados foron os encargados de convidar a cidadanía a que se animasen a doar, o mesmo tempo que facían as súas compras, aportando un euro extra. Como agradecemento pola súa colaboración, fíxollese entrega dunha rifa. O sorteo terá lugar mañar día 12, de xeito telemático, a través das redes sociais do Centro Comercial Aberto. Para entrar neste sorteo, sorteanse cinco estoxos de viño da bodega Pazo Tizón e dous vales de compra que aporta o Centro Comercial Aberto. Eh, vai consistir en que, bueno, vamos a intentar recaudar aí un, os fondos coa co xente que, que faga un donativo. Eh, animamos a todos eh, os cidadans daqui do Carballiño que, que colaboren e eh, así que, que a a protectora eh, bueno, consistirá en que 63 establecementos asociados ao Centro Comercial Aberto van participar desta campaña solidaria. Como vai ser, eh, pois, bueno, eh, nos seus establecementos eh, terán o cartaz e informarán a xente eh, de, de que poden eh, facer un donativo para colaborar ca, ca protectora Arume por cada donativo que fagan un pouquiño para nos invitalos e incentivalos a que a que donen efectivamente pois lle van dar unha, unha papeleta de participación que é por facerles un cariño. Pois a que ti te portas ben, pois nos tamén queremos agasallar, agasallar algo. E, eh, bueno, eh, o Centro Comercial Aberto vai donar E dous vales de compra por valor de 50 euros cada un e eh, desde aquí dar gracias aos compañeiros de bodegas de Pazo Tizón porque donaron cinco estuches de viño para tamén sortear entre toda esa xente que, que colabore co, coa campaña non? Pasamos agora a nosa contorna. O Partido Socialista de Punxín demanda accións inmediatas por parte do Concello para evitar que se peche a aula de espera do colexio. O Partido Socialista de Punxín levará o Vindeiro Pleno Municipal o peche da aula de espera do colexio do municipio. As socialistas instan ao goberno local a realizar todas as xestións pertinentes para a inmediata posta en funcionamento da aula de espera do centro. Así como para garantir que tanto o que resta deste curso como o próximo curso se dispoña deste servizo. Denuncian que o peche da aula de espera está causando un grave prexuizo ás familias que facían uso dela. Para o grupo municipal socialista é inadmisible que se proceda ao peche deste servizo sen previo aviso, e unha vez que o concello renunciou a unha subvención da Deputación de Ourense para manter operativo o mesmo. E ademais, hoxe falamos tamén de cultura. O Cineclube retoma as súas proxeccións semanais despois deste parón do Nadal. Hoxe anunciamos cal vai a ser esa primeira película que abrirá este dous meses de carteleira. Nestes próximos dous meses, o Cineclube do Carballiño trae unha escolma de algunhas das mellores películas desta tempada, con especial atención ao cine español. Empezamos, digamos, entre comillas, a nova tempada, non? Dicir, o, o seguinte ano, ano 2022, non? con a programación que xa pechamos para xaneiro e febreiro, onde, bueno, como xa é un pouco tradicional no cine club, pois en estes meses e tamén en marzo, eh, botamos moito cine español, non? E se celebra normalmente en febreiro a Gala dos Goya e, bueno, aproveitamos un pouco para facer balance do cine español máis recente de maneira que das sete películas, catro son españolas, temos unha produción xaponesa, unha británica e unha norteamericana. Empezarán cunha película xaponesa, La ruleta de la fortuna e la fantasía, de Rizuke Hamaguchi. Oso de Prata e Gran Premio do Xurado no pasado Festival de Berlín. Trátase dunha fermosísima película deste director que conta a través de tres historias as vidas de tres mulleres. A proxección será este venres día 14 ás 8 da tarde en castelán e ás 10 de media en versión original subtitulada. Estrenamos este Benres 14 xa con unha película fermosísima, a ruleta de la fortuna e la fantasía, unha película dun director xa consagrado, un director xaponés, Amaguchi, que está facendo películas últimamente moi, moi interesantes, É ¿no? unha historia, digamos, eh, dividida en tres capítulos, onde se conta a vida de tres mulleres, e eu creo que unha das mellores películas deste pasado ano. ¿no? E a partir dai nos pasamos ao cine español con varias películas tres españolas seguidas e algúnas das que están competindo nos Goya. ¿no? Ademais, Ricardo Paz fixo hoxe unha valoración sobre as proxeccións previas feitas neste Nadal cos ciclos de cine galego e infantil. Paz destaca que é unha oportunidade de achegar o cine en sala para comezar a impulsalo dende a infancia o cine infantil funcionou daquela maneira, non? E dicir, non funcionou por debaixo, digamos, das expectativas que tiñamos, non? Claro, unha película como eh, Zorros e ratón, ou ratón e zorro, xa non me acordo, que tiña moito tirón porque se acababa de estrear e tal, pois foi, digamos, unha película que atrauxa moita xente, pero que a película que pensamos para os rapaces máis pequeniños, que era unha colección de 12 contos con música que duraba só 30 minutos, pois, digamos que foi un pequeno fracaso, non veu moi poquinha xente, non? Pero bueno, eu creo que tampouco axudan as circunstancias nas que nos atopamos, eh, pero bueno, insistir en que realmente ir ao cine é unha actividade das máis seguras, non? eh, que se cumplen os protocolos, que estamos con mascarilla, e, bueno, realmente non é precisamente no cine donde, donde se producen os contagios. ¿no? Pero, bueno, hai que seguir insistindo e, eh, e seguir intentando atraer tamén a un público novo, moi novo, como neste caso, para que digamos, se vai aficionando a, a entrar nunha sala de cine e disfrutar do cine. En canto á previsión meteorolóxica para mañá mércores, os ceos estarán solleiros, ainda que con posibilidade de nubes baixas, sobre todo a primeiras horas. As temperaturas baixarán un pouco, no Carballiño estarán as mínimas nos 3 graos e as máximas nos 13. Na capital do Ribeiro, mesma situación e as temperaturas estarán nos 4 graos de mínima e nos 14 de máxima. Isto foi todo por hoxe, recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou, se o prefiren, a través da nosa página de Facebook. Recordamos que a Farmacia de Garda para esta noite é a de José Carlos Díez, na Rúa Otero Pedrallo, número Daza 7. Nos volvemos de novo mañá, mércores, a mesma hora. Pasen moi boa noite. A conselleira de Política Social, Fabiola García, anuncia a renovación de todas as casas niño galegas na súa visita aos raparigos no Irixo. O goberno local do Carballiño traballa para presentar canto antes os orzamentos do 2022. Unhas contas aseguran que serán de contención. Mañá, día 12, o Centro Comercial Aberto celebrará o sorteo telemático da súa campaña solidaria Deixemos pegadas xuntos colaborando ca protectora Arume. O Cineclub retomará as proxeccións logo do Nadal, anunciando a programación para os próximos dous meses, con especial mención o Cine Español.